Fica coa bola presenta un repaso da actualidade do fútbol que máis nos gusta. Que pasa? Aquí estou, eu, ao frente, tócame traballar a min só, pero, como se fora el, benvidos e benvidas unha semana máis a Fica que bola para facer un repaso da actualidade. Non hai 11 galegos, xa remataron, pero iso non quere decir que non estemos na fase máis importante da tempada. Foi unha fin de semana de emocións fortes, de playoff. Podo decir que son completamente adicto aos playoffs de ascenso, dame absolutamente igual a categoría. Leo vendo auténticos ambientazos xa dende a pasada semana en Noia, pasando esta semana polo novo municipal e tamén polo Manuel Anxo Cortizo. E quero falar antes de entrar en materia e destacar o papel das afeccións, porque na enquisa que deixamos en Instagram onte de que queredes falar, houve moita xente que dixo que había que falar da afección do Atios, que se meteu máis de 2 horas e media de autocar para chegar ao Monte de Abegondo dende Porriño, con máis de 80 persoas, e fíxome pensar de que, claro, xa non é iso, é que tamén había máis de 50 do Céltiga no Cortizo. Vin 2 recibimentos de 2 afeccións visitantes, un sábado ás 10 da mañán do Estradense no Julio Mato e un domingo ás 10 da mañán do Noia no novo municipal. En ese senso, creo que temos que falar do afortunado que somos no fútbol galego e das pedazos de afeccións que hai, dos equipos históricos que se están a enfrontar entre sí, e tamén, lóxicamente, das máis de 1500 persoas que encheron onte a Ribela nesa Sarriana Racing Vilalbés. E para resumir todo isto, vou tentar ser o máis breve posible, pero imos a comezar a analizar todo pola estrada. Que non o dixen, pero que obviamente estou aquí só porque Anxo está pachucho, non é que este de vacacións, non é que quixera saltarse este repaso da actualidade, está mal da gorxa, así que deixámoslo descansar porque o xoves temos cita importante nas festas de Ascensión en Santiago, entón mellor que descanse hoxe, que este ready para o xoves. Vimos ese reel que montou, porque estivo no municipal onte, dese Estradense que foi superior a Noia, especialmente na segunda metade na que mereceu bastante máis, pero apareceu Chema Leovalde. E os do Centenario que continúan soñando venceron con tantos de Valen Haichenko e de Gamarra e xogarán a final galega ante unha Sarriana que foi quen de superar ao Racing Vilalbés logo dese factor clasificatorio de vencer o cadro da Magdalena 0-1 a Ribela, pero por ser mellor clasificado, pois en 120 minutos pasa a Sarriana, polo tanto a final galega será Estradense Sarriana, e quen mellor para contarnos un pouco todo o que foi o día de onte no novo municipal, que sei que foi longo. E ademais sendo un ex da Sarriana que regresou ao Estradense esta tempada para liderar o centro do campo, estamos con Miguel Fernández Gosete. Que tal? Moi boas. Moi boas. Primeiro de nada, antes de ler o chat, que teño xa bastantes cousas pendentes. Miguel Gosete, Miguel Fernández, Xavi Hernández, como queres que te chame? O Miguel ou o Sete, como ti queiras. E o de Xavi? Xavi, esos son os compañeros do equipo. Están de broma todo o día.
Está Catalín xa por aquí, moito berran eses, entendo que foi polo ambientazo da Estrada. Vai, Vándalo, Gosete pelado, algo que dicir ao respecto? Un souvenir seguramente, ¿no? Seguramente. Temos tamén que analizar iso. Di tamén Catalín que anso que se borrou. Non se borrou. Obviamente teño que darche os parabéns pola tempada que estades a facer e que non ten ningún tipo de sentido. Quero decir, creo que cando firmas no mes de, cando sexa, en xuño polo estradense, non sei se contas chegar a xogar unha tempada tan longa. Ninguén o conta. Ao principio estou moi contento de firmar como estradense porque sabemos que o equipo somos un grupo de amigos, porque al final por Rúa, Lubi, Ángel leamos moito tempo xuntos. Al final a opción de vir xa estaba cando quedamos eliminados en Gran Peña, xa o meu objetivo era vir para o Estradense. E al final as cousas empezaron ben, estivemos non sei se na xornada 6 líderes ou 2 xornadas líderes e todo era unha festa. Pero bueno, tuvimos un pequeno baixón, pero da forma na que estamos, penso que isto é unha gozada. Iago Fole di que humilde este tipo que ademais moi guapo. Ese hai que encerrarlo, encerrar. Sobre os desplazamentos que dicía antes, o estradense está de moda, o fútbol na estrada está de moda, pasas polo centro do pobo, están colgados das farolas o bandeirín do Club Deportivo Estradense. Estive no Couto, no partido de Liga, e había moita xente, como houbo tamén na Lomba, como aínda máis houbo Noia. Non sei se viches algunha vez tantos desplazamentos ou se tiveches algunha vez 2 recibimentos seguidos como levas nestas 2 pasadas semanas. É unha locura, o sea, a xente está loca. Vas polo centro da estrada e a xente anímate. Tiven que dar un pequeno paseo o sábado pola noite porque estaba nun modo que non podía dormir, estaba así na cama e dixen, teño que camiñar. Vou camiñando e 4 ou 5 persoas dándote ánimos para o partido, dicindo que van ir ao recibimento, cousas así, de verdad que desde que saín do Celta non volvín a ver nunca. Porque ademais estás a vivir na estrada. Sí, con un pisiño aquí con Gamarra, compartindo de parella. Pero bueno, ben. Pero bueno, ben. Logo igual facemos unha sorpresa. Mentres tanto imos a falar do partido, non sei que che parece, Mellor. Que me contas do partido no que houbo de todo. Sí, houve momentos, ao final, xa non neste partido, sino na eliminatoria, penso que o Noia, máis no primeiro partido, soubo defendernos moi ben, sobre todo na primeira parte da ida, non estábamos moi precisos, e o cambio do chip, penso que foi o gol de Porrúa. A partir do gol de Porrúa ali, tivemos un pau, tivemos 2 moi claras, e no partido de aquí, penso que fomos moi superiores. Se Gamarra mete no minuto 10 a que ten mano a man, penso que podía ser festa moi grande. E por certo, temos sorpresa por aquí. Víctor Gamarra, sí señor. Aí está, o que rouba os callos, non estamos en época de comer callos. No, ya no ya me lo han cortado el grifo, ya no hay callos. Pero agora roubas algo ou... Nada. Anti-robo ahora. Mira, teño unha pregunta aquí preparada para Miguel sobre a vosa convivencia. Porque eu onte estiven con Manuti facendo a entrevista para a radio post-partido e dixen algo así como que traballen 9 tipos e que valen e por rúa inventen. E a súa resposta foi: sí que traballen, pero que o máis vago non é valen nin por rúa, é Gamarra. Entón, na convivencia, quen é máis vago? Habla, di. Está moi claro. Somos perezosos está aquí. Ten que ser un show o piso, ten que ser un show. Está bien el piso. Mira, Teño estás que decir que ten mala pinta, pero é un bo fulano, É un cacho de pan. Sí, eu onte que estiven aí mirando para él, firmou aí camisetas a todos os rapaces, A todos. Están enamorados de Gamarra, Porrúa e Jaichenko. Que Jaichenko xa eso... hai que... A ver, é que ten flow con rastas, tamén quero decir. Sí, flow. É Messi que ten tatuado no cuádriceps. Non sei se alguén algunha vez transcendeu os pronósticos desta conta de principio de tempada ao vestiario
pero o servidor dixo Estradense equipo revelación e Gamarra Pichichi. Estás a 3 goles. Pode ser unha puta lenda. Puede ser. A ver si en estos partidos mojo, la verdad. Bueno, pois supoño que está esos dous. Dicía antes Miguel que o sábado non daba dormido. Ti dormiches ben? Tes pinta de que durmes ben, Me gusta descansar bien. Es muy importante. Claro que sí. Fenómeno. Deixamos que vai... espérate, que teño que ler o chat. Ia che dicir que deixo que vayas a xogar a Play, pero hai cousiñas no chat. O mellor mediocentro do mundo, pon Tashi Kuli. A miña parella, home. Se non di iso, algo mal. Entonces este comentario non vale. Non, eso non... A mí vale moito. Que quen cociña no piso. Os dous cociñamos, non é unha cousa que nos preocupe moito. Sí, bueno, que a Gamarra gustalle facer moitos ovos tamén. Entre 5 e 6 ovos pola noite gustalle moito. Cabrón. Ovos da Claro abuela. que sexa os ovos da abuela, claro que sí. Se vos picades ao FIFA tamén. Aquí estamos recluindo o equipo de clubes pro, temos Céltiga, Portonó pillados, podemos dar o salto a terceira en calquera momento. Non xogamos moito entre nós, Xogamos o sábado, case llegando co Bayer Leverkusen a Madrid, pero bueno. Casi me gana. Pero bueno, teño que decir que é mellor el que min. A última Gamarra deixoche que vayas a facer o que queiras. Xa que estás aquí, contanos un pouco como acabache ti no Estradense. Chegas a Viveiro, fas un porrón de goles, este ano semella que dando un salto de calidade. Sí, bueno, nada, llegué al Viveiro, lo que tú has dicho, metí 9 goles y nada, en pretemporada antes recibí una llamada y nada, contactaron conmigo y para acá que nos venimos. Claro que sí, pues que teña sorte que se faz 3 goles, xa sabes, así que... Puta leyenda. Graciñas, tío, por pasarche. Gracias a vosotros. A habitación tampouco foi un gran recorrido, pero non pasa nada. Dime, Jatarín, Miguel, gracias a Víctor, obviamente, que che pregunte por Jorge Cuesta, que supoño que foi o gran motivo de ir para Sarriá na tempada pasada, e os seus ex Iker Losada, Barcia, José Fontán, Diego Pampín, Carreira, Tiago, Óscar Martínez. Que che vou dicir de Jorge? Para min Jorge é o adestrador máis importante da miña carreira deportiva. Xa no Celta, ti cando vas a un equipo recén ascendido, como a Sarriana, e faz xogar aos xogadores da forma na que xogan, e agora no Bergan, que vas dicir? Jorge é un adestrador que non ten que estar nesa categoría, ten que estar moito máis no fútbol xa profesional, penso eu. A lo mellor é porque son un romántico do fútbol, do tiki-taka e o que queiras, pero para min Jorge, como te digo, é Dios. E despois dos compañeiros, aí están. Losada triunfando no Celta, Carreira igual, Barcia ahora en Polonia, pero no Mirandés o ano pasado falando mal, sacándose todo por fora. Pampín igual no Levante. Non é nada novidoso. Logo incido máis no Celta, vou estructurando máis ou menos o guión, e logo falamos algo máis do Celta. Pregunta a Joana que quen pon mellor os corners, se tío por Rúa. Por Rúa, eu teño carencias. De aí... Tengo que decir que tamén por Rúa tampouco lle gusta moito por os corners. Pero entre os dous inventamos bastante. Sae mal, pero inventamos. É que precisamente houve alguén dese vestiario que me dixo que a pelota parada ofensiva que sei que a Manuti que vos di que... Sí. Os venres que temos vídeo hai bastantes cortes para min e para por Rúa. Que cando facemos ben os vídeos son máis pequenos, pero cando facemos mal 40 minutos de vídeo xa fan moi longos. Pero como os vos sacadores tamén, quero dicir... Sí. Para que saia ben hai que inventar. Exactamente. Se non inventas, hai que sorprender ao rival. E tamén aproveito para falar da pelota parada defensiva e da tremenda mufa que creo que foi isto. Creo que houve unha reunión na xornada 30 para ensalzar o gran traballo nese aspecto concreto da pelota parada defensiva. 0 goles encaixados en toda a liga. E dende a xornada 30 a semana pasada, 5 goles, 6... Como decía un bo adestrador, o halago debilita. Entón, a partir de que nos dixeron
e non encaixamos a balón parado todas as jornadas. Se non marcamos nos en propia, nos meten dunha xogada de cabeza, bah. Teño que dicir que este fin de semana contra o Noia casi nos meten outro. Que sacou Brais Vidal na liña. Sí. E sobre iso tamén falei con Manuti, non de cando hai porque xa era moito tempo seguido despois precisamente desa reunión, marcan vos a pelota parada na ida. Nas primeiras accións que ten o Noia, que ten moito centro lateral, moito pelotón parado, ademais sorprendendo con pizarras, porque ademais aquí dis que saca Brais na liña, tamén hai un remate só de Moreira que non chega a rematar ben. Dos seguidas, ademais. Non sei se había certo clic na cabeza, se había medo, obviamente. Non, penso que máis medo é que ves que fixeron gol a semana pasada e diste, pois, teño que mellorar nisto. E queres facer máis do que debes. Xa di Manuti, non por defender con máis xogadores na área, vamos a defender mellor. Temos que cada un facer o que sabe, o que lle mandan, e estar fortes. E ademais, bueno, lóxicamente, despois deses momentos de nervios que sí que houbo, creo que coa pelota nos pés ante a presión do Noia, chega o gol chave de Valen Jaichenko no engadido a primeira metade para chegar ao descanso, creo que moi ben. Sí, o gol psicolóxico, non? Al final, ver que tes opcións de chegar, pero que chegas a borde da área e non acabas de finalizar ben, ou que non acabas de ter ese puntiño de chispa, non? Penso que non, a lo mellor se llegamos ao descanso 0-0, penso que nos costera un poquinho máis, pero despois da charla do vestiario como saímos, penso que o equipo fixo un traballo increíble. É que non sei se vos sorprendeu o guión do Noia da primeira metade no senso de que eu polo menos agardaba o Noia máis semellante do primeiro partido, cunha referencia, porque ao fin e ao cabo xa usan referencias a primeira parte, meteu arribas prácticamente cun 5-4-1, con moita xente arriba de mobilidade, pero sen ter unha referencia clara. Non sei se vos sorprendeu algo no partido de onte. Sí que nos sorprendeu un pouco o posicionamento de Rivas, non sabíamos se iba a ser central, se iba a ser medio centro, como iban a apretar os seus medios, porque ao final o máis importante para o noso xogo é como apretan os medios. Os medios nos apretan a nós, ou se quedan con Porrúa e con Raúl ou con Mella ou con Brais Calvo. Dependendo de como se movan eles, xogámonos dunha forma ou doutra. Sí que nos sorprendeu bastante antes do inicio do encontro. Tiene por aquí a xente que hai temor non, a verdade que non. Que o Barbadás vai a pagar primas, que o Barbadás quere saber se vai a ir con todo o Estradense ou a Sarriana se clasifica para a final nacional, obviamente. Hai esa... Penso que pase quen pase do Estradense Sarriana, penso que vai ser o favorito para ascender. Non quero dicir que os de Murcia sexan floxos, pero visto o nivel do Estradense e visto o nivel da Sarriana este ano, penso que o Barbadas pode estar moi tranquilo. É que sois dous equipos que vos gusta máis atacar que defender. Pode ser unha eliminatoria, de verdad, fermosa a que temos por diante. Sí, se ves o encontro de volta, por exemplo, que hubo 5 goles, hubo ocasións para ambos equipos. Quedou 3-2, pero podía quedar 5-5, podía quedar 4-4. Os dous equipos queremos atacar. Nos gusta o fútbol, al final defender non se nos dá, nunca nos dá ben. Senón que ao final, a ir con tanta xente para arriba, al final un duelo, con que cho ganen, sempre se quedan ocasións. Pero penso que vai ser un partido fermosísimo. E sobre iso foi un pouco a segunda metade que vimos onte, non? O mellor foi Chema outra vez, como na segunda metade da ida, Gamarra, tivo Porrúa, tivo Jaichenko, aparece Fuentes e tamén ten esas pernas. Sí, Chema fixo 3-4 paradas que, a verdade que se non fora por Chema, penso que a lo mellor algún gol máis poderíamos haber metido, pero bueno, al final está aí, ten que paralas, fixeron unha tempada increíble. Pregunta KitKat no chat se lembras aquela xogada no 2018, non estaba fica a bola aquí, que tanto deu para falar coa asistencia de Hugo Requeijo e remate de Miguel Gosete. No, non recordo. É un souvenir que o Destrueu que están facendo preguntas, pero non me acordo desta pregunta. Non me acordo do momento, Igual son vaciles, porque agora hai preguntas se lembras do teu compañero Nicolás López. Son souvenirs todos son souvenirs que Destrueu. Esos son boas pezas todos. E son os hooligans que veñen a animarnos antes do partido, todos. Que saíron no reel entón de
de Anxo de Figa Cabola, claro que sí. Mm. Aproveito para preguntarche polo mundillo no fútbol. Lóxicamente, centrocampista, se tus compañeros te chaman Xavi Hernández, é que o de adestrar gustache, levas o xuvenil B. Por rúa díxome que che dixera que como extraordinado. Vacílame porque con Souvenirs estivemos unha época moi mala. En 2 meses non gañamos un partido a nadie. Pero bueno, vacílame porque ao final son unha persoa que lle gusta. Me gusta o mundillo do fútbol, gustame adestrar, gustame que a xente xoga fútbol. De feito, cando non xogamos a fútbol e mandamos o balón longo e demais, eu enfádome, sobre todo cos porteiros porque teñen o balón eles e eu quero ter eu. E non me gusta moito estar sen balón. De feito, piden a túa dimisión. Algo que dicir? Eu xa presentei. A ver se Félix me acepta. Pregunta Xoanea tamén 1980 se ides a compartir gastos para os informes da final murciana co outro equipo. Iso non sei nada. Non entendo moita pregunta tampouco. Pero bueno, que agora quero decir, eu creo que vai a depender máis en función de como chegues esas arrianas, esas tradensas a final, sí, que do equipo murciano. Sí, ao final estamos as arrianas pensando en nós e nós pensando nas arrianas. Porque se te separas a ver na eliminatoria de Murcia, pasaron o sexto e o cuarto. O segundo e o terceiro quedaron fora. Entón... Que che pregunto, dije a Talín tamén, pola final xuvenil do Celta en Balaídos. Sí, que perdimos na semifinal contra o Zaragoza. Que xa empezamos con gol no minuto 1 e a partir de aí atacar, pero nada. Estame tirando tanto para atrás que eu non me lembro destas cousas, Eu os malos momentos están grabados. Os bons non tanto, pero os malos, a verdade que o pasas tan mal. Pero levas aí vos, levas 2 playoffs de seguidos, Estos 2 anos seguidos, a verdade que non hai queixa ninguna. E falando un poquinho da festa que houve, veña, xa dende as 10 da mañá, lóxicamente con todo o partido, despois presa por ir a ducha non tiña ninguén, pero non sabía que se ia liar tanto a cousa. Eu marchei para o Cortizo aí a Lalín sen saber que tiña que quedar ali. Nos pensamos que ás 6 da tarde, 7 iba a estar todo acabado, pero cando miramos a hora eran as 11 da noite, se nos fixo tarde. Pero unha locura. A verdade é que os tradenses este ano está facendo moi ben as cousas, o tema das previas dos partidos, o tema de facer festa cando o equipo a lo mellor o necesita para encher o campo, e a xente responde. E ao final o pasamos moi ben, estuvimos moito tempo xuntos, e nos divertimos moitísimo. Sí, pero o día documental non foi ninguén, de vos. Sí. Eu fui. Sí. E Javi, pero... Xogaba, que partido era? O Barça, non? Sí, correcto. Entón a xente... E Ander Bellito, e Juanín. Os míticos, quero dicir. O resto... Os capitáns. Teñen que ir. Non lles queda outra. Pitillada boa. En esa masa social que dis, o equipo está medrando. Xa non... O que vemos cada fin de semana no partido, senón o que dis da vila, da ilusión que hai, de que este estradense, o tema do subcampeonato, que decía Manuti que hai que darlle valor a ser subcampeón, xa non polo feito de ter a vantaxe de campo, senón porque eso queda para a historia, estás facendo as cousas moi ben. Sí, a verdade é que o objetivo noso ao principio do ano era intentar entrar no playoff, intentar chegar á última xornada xogándonos algo, e cando te ves en xaneiro, en febreiro, aí arriba dis, temos que ir a pola liga, que mínimo, que quedar o máis arriba posible. Si que cando fomos ao Couto íbamos con as esperanzas de se gañas podes por patas arriba todo, pero ao final a Udo co equipo que ten e demais penso que foi moi superior en tema de as 30 e pico xornadas que hubo. Foi xusto gañador e o Estradense ten un mérito increíble, sobre todo despois do ano pasado, que al final parecía que descendían, parecía que non, se metían no playoff, despois en terra de nadie. E este ano o Di Manuti, hai que darlle moito valor a isto. E ti sábelo moi ben porque o estás vivindo tamén no equipo do teu corazón, diría eu, que meter a xente da casa, que facer o que está a facer tamén o Celta, quero dicir, podemos comparar lóxicamente cada un no seu, pero é máis ou menos semellante. Levando distancias, ao final eu sinto o Estradense como se fora a miña casa, penso que Marcos Mella igual, Raúl que tampouco de aquí tamén,
do Amarra que leva un ano está como loco por querer ascender. Penso que souberon facer as cousas tan ben que o resultado está aí. Cando traes xente que xa xogou xunta e xente que te mellora, ao final os resultados están aí. Porque traes a Jaichenko, que é un pepino, porque é un pepino, nos adestramentos a paralo que soltarle un pau rápido, que non che ves a Manuti porque xa se enfada, pero un pau, pois senón non o paras. E despois traes a Landeira, que ten un gemelo así, como mi cabeza, e salta para arriba, que eso é unha animalada. Porque vai ao Exalta, como Marcos Mella. Como? Que, non digo que Landeira vai ao Exalta como Marcos Mella, é por meter a Pullo. Sí. Y la verdad que les gusta mucho compartirse los goles. E despois, bueno, esa mestura veteranía xoven, rapaces, eu falaba con Brais Calvo onte ao final do partido, e ves que é un tipo que lóxicamente que lle gustaría xogar máis, pero que está encantado no rol que ten, no momento que tamén que significa para el que le va unha tira de anos aí no Estradense, que un pouco que estáis como todos tan en armonía, tan conectados. Tamén o faz por el, o sea, por os compañeiros, porque ves, Brais Calvo que leva non sei cantos anos aquí, que sinte e que de verdade un compañeiro, que che anima cando fallas, que está aí. Caraván, o mesmo. Ander Bellido, igual. Coque. Son xente que levan aquí cantos anos. Non sei cantos partidos levan, pero 200, 300 partidos, é unha locura a nivel de clubes en terceira división. Sair ao campo, estar con eles, que falles, en vez de recriminarche, axúdenche, eso non ten prezo. Mira, os teus juvenís queren montar aí hooligans para Murcia. Que falen cos pais primeiro, esos deixan, vamos todos. Bueno, se van, ti avisa, que eu aí métome nun microbús no que fago. Hai que irse, vai. Home, será por cartos, non? E meus pais tamén. Que poña o precio un microbús de... Bueno. Home, coño, que pague Star Motor e aí non falta cartos. Xa que non está Anxo, vouche pedir hoxe un favor, que bueno, xa que eres ex da Sarriana, que sí que é certo que onte estaba esa aí na festa, igual non pudeches estar moi atento que facía a Sarriana diante do Racing Vilalbés, pero que che quedes un pouco conmigo para entre os dous contar un pouco que pasou na Ribela. Primeiro vai a poñer Anxo un vídeo que sacou tamén do partido e do ambientazo que había na Ribela, máis de 1500 persoas entre a Sarriana e o Racing Vilalbés. O golazo de Cañi para poñer a eliminatoria empatada, despois tivo un longueiro, despois ese factor clasificación e a festa no vestiario da Sarriana. Xa dixen antes como, bueno, pois o tema das afeccións, estou repetindo das afeccións como a persiana, pero creo que o ano pasado, contigo, xa houve un partido na recta final de Liga ante a Unión Deportiva Ourense no que houve moita xente, ademais lóxicamente despois do playoff do Celta C, pero ese partido había moita xente. Sí, a verdade é que o ano pasado no partido da Udo e no partido de Gran Peña, sobre todo na segunda volta, sí que houve moitísima xente na Ribela. Pero ao final, como a grada está tan separada do campo, parece que non hai tanta xente así nesos momentos. Pero sí que esos dos partidos estuvo moi fermosos. Sí, en Santiago pasaba o mesmo, non vou a falar máis do tema. Sobre Cañi, outro que tal baila, ten un porrón de anos, leva nas pernas tal, e ten unha calidade tremenda. Para facer o 0-1, logo o longueiro, e o que dicía antes, ese factor campo, ese factor clasificación, porque ese empate favoreceu a Sarriana e xa non é o tema de ser subcampeón con todas as fotos que vimos de coña, non? Co trofeo ali en Vilalonga, en San Pedro, non, porque a saber que pode pasar en 2 semanas. Claro, ao final, cando queda segundo, o objetivo penso que está máis que superado. Estamos aí coa coña de quedar segundos o trofeo porque temos un fotógrafo que... Tremendo. Eso que está moi mal da cabeza. Pero é fotógrafo, director de cine, documentalista, historia, de todo. Nos metemos moito con el, pero hai que decir que controla moito, o sea, é unha locura. Vai a Noia a facer un vídeo increíble, ahora non sei se vai ir a Sarria tamén, está mal da cabeza. Tamén porque lle gusta, se non lle gustara non o facía, pero o que fai é increíble. Os vídeos que fai, o recibimento... De feito, teño no fondo de pantalla, se non me equivoco, tengo aquí varios. El bus entero aí, nada, que la piel de gallina.
que iso precisamente para os xuvenís, eu claro, cando era da xuvenil, era un puto ultra do equipo en cuestión, eso é tremendo, ter esas fotos, eses recordos, esas lembranzas, quedan aí para sempre. Teñen mellores fotos os juvenis que nos xogamos. Eso carallo. Sí. Están na idade, a ver, ti máis eu somos case da mesma quinta, eres un ano maior que a min, pero eles xa están máis na idade que nós, Xa, pero eu que tamén sou unha fotiño con un balón no pé. Teño unha foto cando se concha co córner solo. É a foto fácil. Claro, de pie, mirando para allá. Sobre a eliminatoria en sí, bueno, destacaros por último sobre o partido de onte que o mellor foi César Piroto, o novo porteiro que chegou para este tramo decisivo na Liga, que deixou paradas de moito mérito. Se non fora por el, probablemente fora outro resultado. Vimos a festa no vestiario da Sarriana. O dito, vai a ser unha pedazo de eliminatoria. Xa falamos antes que dades un fútbol ofensivo que dá gusto velo. Comeza todo o domingo a 6 da tarde. Sí. Felicitar a Sarriana por pasar. Sí que me dá un pouco de pena que non xogara Javi Liz, porque un compañeiro, un amigo, ao final estiven con el ano pasado, que fichara un porteiro nas últimas 2 jornadas, pois dá un pouco de pena. Pero bueno, penso que o partido vai ser precioso para os dous equipos. Non vai ser un partido aburrido, que por momentos a lo mellor sigue polos nervios. O partido onte foi un pouco aburrido, pero o gol de Cañi o activou bastante. Para mí non foi moi aburrido, é verdad. No, é que para mí partidos, estaba en unha festa, non está prestando moita atención. esos Pero partidos son de tensión, son de... sí, de nervios. Pola mañá narrando o partido no Galicia en goles o Oso, pasino en grande. É unha cousa... O sea, quedeme sen voto minuto 10, con eso digo todo. Pasino eu en grande xogando. Sobre o chat, que hai moita xente dicindo aquí que Mateiño di que se non che moves que non hai fotos. Claro, outro juvenil máis. Se move moito el no campo. Cando non xoga, sobre todo, que calle paus e se enfada. Cando xoga de banquillo dereito. Madialeu di que hai 1096 km entre a Estrada e Pulpí en 994 a Santomera, que son os dous equipos que están aí, que se van a xogar na final murciana. Que pa semana metemos alguén da Sarriana, tamén. Que é moi difícil facer fotos con balón, de Joana, que tamén é fotógrafo. Toma bobo, en referencia ao pau que lle acabas de meter a Mateiño. Claro. No, se ao final teño mensaxes dos souvenirs no móvil, así que xa me están caendo paus seguramente. Bueno, está sendo bastante comedida a Sí. cousa, Tranquilo. máis alá, bueno, por repasar máis ou menos a túa carreira, antes falamos do Celta, deses 7 tempadas que foron no Celta. Lín antes na Voz de Galicia, creo que estabas como citado para facer a pretempada con Onésimo, e despois acabas marchando cedido ao Ourense Club de Fútbol. Sí, o último ano foi un pouco raro, porque iba a facer, foi cando acabei de xuvenís, e iba a facer a pretempada con o meu equipo que era o Celta B, e o día antes de empezar o primeiro equipo chámanme ás 6 da tarde. Tens que estar na Madroa ás 9 da mañán, e eu, a que? Entrenas co primeiro equipo pretempada, e eu, e xa os nervios e demais, e xa non, bueno, esos 6 meses non xogo nada, e marchei cedido a Ourense, en gran parte por Barcia, que estaba ali, no Ourense, e fun con el. Pero foi o ano que parou todo polo COVID, que xogamos o playoff a final contra Compos, cando ascendeu, en Balaídos. Correcto. E foi un ano complicado, porque non xoguei moito, e ao final, cando non xogas, despois ven a pandemia, non xogas, ven o verán, é un pouco complicado todo. Sí, bueno, tamén Onésimo imagino que influiría un pouco, porque era un pouco peculiar. Sí, al final eu entendo, o Celta B viña unhas tempadas de rozar o descenso, querrían facer un filial máis veterán, non como agora, e todo respetable, se iso ben, non pasa nada. Preguntan polo chat, Aarón, se estás nun dos teus mellores anos da túa carreira deportiva. Home, en canto ao club de divertido estradense, está lo pasando en grande. Sí, a verdade, a ver, en canto a na cabeza, sí que penso que estou no mellor momento xa non da miña carreira, da miña vida. Penso que estou tranquilo, estou feliz, xa a miña parella vai vir dentro de pouco a casa, por así dicilo. Teño uns compañeiros que estamos todo o día a coñas. Gamarra, estou con el todo o día e o paso en grande con el. Penso que nese aspecto sí que estou moi contento.
Por ir pechando, xa porque levas aquí Sí. un tempo que miña nai. Vouche facer a clásica que lle facemos a todos os que pasan por esta canle, bueno, por estes 11 ou sexan repaso de actividade ou que sexan, que quen é Miguel Fernández, quen é Gosete ademais do fútbol. Pois Miguel Fernández é unha persona que lle encanta estar en casa, lle encanta estar rodeado dos seus amigos, adora a súa perriña, que se chama Aixa, que non pode estar sen ela. E penso que hai un Miguel que é xogador, que é gruñón, enfádase e demais, e logo a persoa, que son moi tranquilos, son unha persoa que se necesitas algo vouche intentar axudar, e somos por supuestos. Chamo de miña parella que xogando son unha cousa e despois cando estou con ela con os teus demais son outra. É unha persoa que lle gusta moito rir. Quedas en un vacile, por certo, que hai algo que che din como que xogas ao ritmo caribeño, non sei se se refiren no fútbol ou noutro tipo Sí. noutro tipo de salóns. Eu e Perla, a verdade que o ritmo non é o noso. E Juanín tamén agora está nunha edad que é jodida, entón o noso ritmo é ese. Cando nos pide Manolo Blanco, operador físico, que corramos en un... Que lle vas a pedir? A min. Que teño ritmo 45 no FIFA. Ollo que onte sacaches un pouco os pasos prohibidos, aí na celebración había un bailoteo, Home, claro. E como ganemos a seguinte eliminatoria, máis. O tema voz en off gran hermano, pero non dar a cara é tremendo, O sea, unha cousa espectacular. Queda feo. Toma, aí a levas, como se foras un juvenil. Claro que sí. Aínda que Purroa non teña confianza na túa carreira de adestrador, se en algún momento necesitas un segundo, ti chama que... Por lo primeiro que se acostumbra a dar el pase así al medio centro a veces. Sí, porque non che pasa moito, non? No, está enfadado comigo. Eso que estou con él todos os días, tomando café, facendo a forza de parella e demais, pero non lle gusta pasarme. Non sei por qué. Mais de pasar as lías por fora que ten chegada, No, se pasa o seu primo. Cando estaba Ángel, sempre. Había un pase para meter gol, o Ángel rodeado de dos, sempre pa Ángel, sempre. Iso non fallaba. O primeiro a familia. Home, claro. Tira máis. Como a ti, que es un tipo familiar, como acabas de decir. Así que, millón de grazas, tío, por estar aquí. Este anaco que foron 40 minutazos. Tamén dalle as grazas a Gamarra por pasarse 5 minutiños. E nada, que tamén estabas algo mal da gorxa, así que ti non te rajaches, non como outro. No, eu sempre estou. Ainda que nada, teño cara tamén aí con alergia, pero bueno. É de menos. Pero é alerxia ou alerxia ao sol, porque... No, dermatitis e co sudor se me hincha un pouco, pero bueno. Eche o que hai. Non vivimos das caras, así que tampouco... No, estou moi tranquilo. Graciñas mil, Miguel, que teñades moita sorte. E a ver se podemos ir a Pulpi e celebralo en 4 semanas na casa no novo municipal. Seamos a Pulpi onde vayamos, falo co equipo para que veñades no bus se queredes. Graciñas, tío. Unha aperta. Apertas. Bueno, pois tremendo, o de Miguel, la verdad que liámoslo aquí 40 minutazos para estar nesta entrevista, que ia ser de 20, quería facer unha cousa de unha hora rapidiña, son un entrevistado tal non sei que, e ao final, como sempre, líome como as persianas. Que o Celta vai a vender un produto xa non de marca Galicia, senón de marca nosa, con moitísima xente da canteira, con moitísima xente galega, con moita xente que dignifica o Celta e o propio porque o siente como o seu. E vai a ser tremenda, a tempada 25-26, xa non só en Vigo, senón creo que para toda Galicia, para todo o fútbol galego. E xa temos eses bombos de Europa League, os Projected Pods, non? Que se din, os que están ticados en verde son os rivais confirmados, e despois teñen que haber 40 eliminatorias aí entre uns e outros para definir pois os que pasan ás Europa League, pero bueno, son eliminatorias bastante desequilibradas de nivel. Entón, esa é un pouco a marca de proxectos. O Celta, pase o que pase, vai estar no último bombo, no cuarto, e creo que despois son 8 partidos, 4 embalaídos, 4 fora, 8 xoves, 4 por Europa adiante, que van a ser unha tolemia para todo o celtismo. Pouco máis que decir no Celta, que estamos encantados, lógicamente, de que vai a xogar competición europea, porque Claudio Giraldez, Robert Fernández, Laura Centoira, David Arreal, xente que... ¡Hai los jueves! Que picou moita pedra e que vai a xogar en Europa. E nós seguramente xoguemos algún partido en Europa tamén, pero
do outro partido, xa me entendedes. Así que nada máis en casa Celta. Sí que máis na primeira federación, que é o que estaba dicindo antes, co mismo Celta, esa foi a clasificación co ascenso da Cultural Leonesa, que ascendeu na última xornada cando tiña un porrón de puntos de vantaxe na primeira volta. O equipo eso de Bicho, Fornos, Antón Escobar, Kevin Presa, Manu Justo, Luis Chacón, que marcou o tanto do empate contra Andorra, a asistencia de Kevin Presa, e a segunda división con moitos tipos tinguidos de loiro, salvados os 4 equipos galegos, que a mellor das novas, xa que houve moito tempo co Ourense Club de Fútbol, Celta Fortuna e o Club Deportivo Lugo metido en descensos, nunca estivo sofrindo arenteiro, pero o cadro de Raúl Jardiel necesitaba un punto no novo estadio para certificar a permanencia, e o sábado vai e palma no novo estadio ante o equipo de Luis César San Pedro por 2-0, e se caen 4, non pasa nada, o mellor foi Diego García. O Lugo necesitaba gañar e palmou 1-0 ante o colista o Amorebieta en Urriche, pero que xa estás vendo a clasificación dos de abaixo que se xogaban a vida. Non hai ninguén, só o Barça Athletic que tiña un 1,3% de posibilidades de salvar a categoría na última xornada, e o empate no 96 na última xogada do partido de Osasuna Promesas ante o Ourense Club de Fútbol, que deixou creo o equipo de Pablo López en Copa, pois lle deu a permanencia, como digo en extremis, ao Osasuna Promesas, e o Celta Fortuna perdeu por 2-0 ante a Real Sociedade B, pechou así a tempada o equipo de Freddy. O ano que ven, porque hai que xa por vistas ao futuro, será unha super primeira federación. Racing Club Ferrol, Ourense Club de Fútbol, Club Deportivo Lugo, Pontevedra Club de Fútbol, Club Deportivo Arenteiro, Celta Fortuna, 6 galegos e sobre todo 4 cidades importantes, ademais da Vila do Carballiño, que xogará a primeira federación por terceira tempada consecutiva. Rapidamente, nos galegos polo mundo, que xa sabedes que me gusta moito, que eu son o encargado de levar esta sección aquí en Fica Cabola. Nese ascenso da Cultugal, pois tamén destacar que a Ponferradina foi segunda, a Ponferradina de Javi Rey e de Gernovoa, tamén do Sex Arenteiro Esquerdo e Álvaro Ramón, xoga contra o Antequera na primeira eliminatoria de playoff de ascenso, nas semifinais, mellor dito, o Nastic de Luis César San Pedro contra o Real Murcia, o Ibiza de Davo contra o Andorra de Lauti, nun derbi de killers galegos, que se quedan 6-6 con dobres hat-tricks por nos perfecto. Tamén a outra eliminatoria de Mérida, Real Sociedade B, non hai galegos, así que eu por min que pase o Mérida, que non me gustan os equipos filiais en fútbol profesional. Segunda federación rapidamente, co Fabril xa eliminado a pasada semana, temos galegos pendentes. No Talavera, Parapara e Pitu Doncel, que empataron 1-1 na ida en Torrent, xa na final, para ascender a primeira federación. Están un partido tanto o Coruñés Parapar como o Vigués Pitu Doncel de ascender a primeira federación. O Sabadell de Alberto Trapero venceu 2-1 ante o UCAM de Murcia, todo por decir na volta, sería o terceiro ascenso de Trape en 5 tempadas. Non sei se viche, supoño que sí, en redes sociais, os actos lamentables entre o Estepona e o Cacereño, que levou a suspender o partido. Onte, despois de caer bengalas, de caerlle tamén cousas ao porteiro visitante, bueno, botaron uns e outros cousas ao campo, partido suspendido. Rematouse esta mañá o equipo do santiagués Mirapeix, o Estepona, venceu 1-0 ao Cacereño. Perfecto, non nos interesa absolutamente nada isto, así que vamos ao bonito, porque eu estou encantado coa eliminatoria, coas eliminatorias de ascenso a terceira. Dende a preferente, primeiro teño que queixarme de dúas cousas. A primeira é o factor campo, o factor clasificación, que non se ten en conta, vale? Hai penaltis. Non podo entender que un equipo que sexa segundo contra un equipo que é quinto se empatan en 120 minutos, todo vaya aos penaltis na casa do segundo, que igual a presión pode xogar bastantes malas pasadas. E tamén das acumulacións de tarxetas, porque isto é a primeira vez que o vexo, que bueno, iso me dixeron, dende un clube dos que están xogando o playoff, que creen que é así, que as tarxetas amarelas da fase regular estánse a agardar para o playoff, e houbo futbolistas que veron quinta amarela nos partidos de onte, nas eliminatorias de ida, e non van a poder xogar a volta, cando a lógica é que nun playoff, pois para min, os cartóns amarelos nun playoff nunca poden acarrear sanción. Aínda que en 3 partidos vexas 3 amarelas, ti no cuarto partido, que sería o determinante, non podes deixar ao tipo sen xogar o partido máis importante da tempada. Para min, só debería ser sancionable as vermellas, pero que se garden as tarxetas da tempada regular é un escándalo. Así que, se o ano pasado pedimos
o playoff na preferente e houve playoff, para o ano que ven eu pido factor campo non penaltis, ainda que nos gusta obviamente a nós como periodistas, xornalistas, para quedar reels maravillosos, uns penaltis veñen que nin pintado. Pero non me parece xusto e o das acumulacións de amarillas sen pés ne cabeza. Así que comezamos por orden cuadros, como están dictaminados na Futgal, e o primeiro partido, esa sorpresa ou non, porque este equipo é moi duro no seu campo, pero sí que a eliminatoria vai estar tremendamente bonita para o partido de volta. Comezamos polo Cambados 2, Negreira 0. Estos foron os goles, vale? Vou a beber e agora comento os goles. Así que de momento silencio. Este creo que xa en redes sociais foi bastante viral. O 1-0 de Diego Iglesias. O pase que lle mete Jacobo Millán en o escándalo para facer 1-0 minuto 70. Este é a xogada do penalti. Non se aprecia moito, pero sí que pola reacción podemos entender que penalti, non protesta ningún futbolista do Negreira. Minuto 90 de partido. E o gol de Paco Reigosa, que sí que é certo que aí pois acertou a trayectoria ao porteiro do Negreira, pero non o pudo parar. E vou a comentar rapidamente, ese o gol de Diego Iglesias, o pase de Dieguito no primeiro pau. O que quero comentar desto no minuto 90 é cando se nota un pouco a experiencia, non, dos equipos. Negreira recén ascendido, ven de gañar a Copa do Sar, pero en minuto 90 1-0 en contra, vale hecho unha vitoria pola mínima no partido de volta. Esas presas para facer o saque de banda, logo a perda de balón, acabas cometendo un penalti, e un 2-0 é moito máis difícil de remontar que un 1-0. Entón, bueno, todo obviamente para decir no García Calvo, próximo domingo, non hai horario confirmado aínda, pero será o próximo domingo. Se non hai moitas cousas que non lo impidan, é o partido que quero ir a ver, que quero ir a gravar, así que, en principio, estarei no García Calvo para saber se hai operación remonta ou non do Negreira, ao que volvimos a agafar, porque o xoves estivemos con o técnico do Negreira, con Adri Vázquez, na sección do contraataque, e obviamente pois pasou isto o domingo, así que, bueno, unha máis de Figo a Cabola. Estes foron os goles e pasamos ao Sofán 0, Beluso 0 no partido para a polémica, porque é o partido que máis vin, porque sí que é certo que saquei os goles. Obviamente o Lalín Celtic a comino entero porque estaba no campo, pero dos restos saquei os goles e do Sofán Beluso estive bastante pendente e foi un 0-0 con moitísimas ocasións de gol, especialmente do Sofán, tamén do Beluso, pero con 3 xogadas para a polémica. Esta, a primeira, para min non é penalti. Polo chat quero a xente dicindo se si é penalti ou se non é penalti. A vosa opinión. Para min non é, porque es que a man está abaixo, sí que é certo que é un balón que vai cara ao interior da área, pero non lle vai a chegar claramente a ninguén do Negreira. Ademais, ese brazo está a 1 metro do futbolista do Sofán que golpea o balón. Quero dicir, non lle dá tempo a sacar o brazo de aí ao lateral do Beluso. Entón, para mí non é penalti, pero bueno, opinións varias. Houve xente que sí, houve xente que non. E agora a xogada polémica en contra do Beluso. Ese golazo de chilena, que se a mí me anulan eso, igual botanme do campo. Creo que sí que... É que non sei se é xogo perigoso ou non. Evidentemente a perna vai alta, pero non lle toca ao futbolista do Sofán. É que creo que se deixa caer. É un golazo tremendo, nunha xogada bastante rara. O remate espectacular, pero o gol anulado por xogo perigoso. Unha xogada polémica de cada un, e para min esta sí que é a máis o erro máis grande dos colexiados. Para min non hai fora de xogo. Temos dous planos, o de Tibi, tamén moitas grazas por, obviamente, dar os partidos e así, e este plano que hai que pois imaginalo bastante. É unha historia que subiron a Instagram os futbolistas do Sofán. Claro, nesa historia non se ve cando sae o balón, pero na de Tibi máis ou menos sí, e para min o futbolista que quere sair aí dende o parcela esquerda da área pequena é o que, como sempre, o que levanta o brazo é o que rompe o fora de xogo. E despois habería que verse, creo que é Eloi Díaz o que fai por xogar ou non para o gol anulado a Pablo Parafita, que é o que acaba marcando. Para min isto non é fora de xogo, creo que non é fora de xogo. Eu se tería que dicir algo, creo que estou de acordo co colexiado nas dúas primeiras, pero nesta creo que un gol mal anulado ao Sofán, pero bueno. Eliminatoria por decidirse completamente para o partido de volta. Despois deste 0-0 no Carral en Sofán,
todo por decidir na volta e habería penaltis, como dixemos antes, así que en caso de empate en 120, todo para os penaltis nunha eliminatoria que tamén está moi aberta. E continuamos co Lalín 0 Celtic 2 no partido máis desequilibrado destes playoffs sen dúbida. O Celtic creo que superou en todas as faltas do xogo ao Lalín. Foron 2, pero podían ser máis. Mario Barreiro sacou 2 mans abaixo claves para que o equipo teña vida no segundo partido. Manu Tawas sí que fixo unha boa parada, pero pouco máis do Lalín ofensivamente. O primeiro gol é de Killer, de Adri Rodríguez Vaz, nun centro de Giraldez que fixo un partido, para min foi o MVP do partido. Como se adianta Adri para meter a testa. Moitísimo ambiente, como estades a ver no Cortizo. E o segundo de Nico del Río, que tamén foi un dos mellores futbolistas do partido, marcha por velocidade, frease, deixa atrás e Julio Rey agardala. 0-2 bastante de cara, a verdade. O equipo para o Céltica, que sí, que Medialevo que vaya a lomba. O Salvador Otero está ocupado por un torneo, creo que de fútbol base ou non sei que. E o partido que será na lomba, o partido de volta entre Céltica e Lalín, que como estive no partido, pois iso, quero destacar especialmente o partido coral, creo que de todo Céltica, que como digo, non sufriu nada ante un Lalín con moito potencial ofensivo, con Chiño, con Hugo García Lagoas, con Manu Vilariño, con Eloi Ferreira, con Enjamio e Antonio González, que son un dos míticos da terceira, e non sufriu nada atrás. E despois Giraldez fixo o que quixo no centro do campo, manexou o partido como quixo, deu unha asistencia. Nico del Río, balón ao 17 porque estabas a marchar unha e outra vez do seu par, tamén deu unha asistencia. Julio Rey xoga outro deporte, ten esa calidade que non perdeu ningún chisco, é determinante de 3 cuartos para diante. Entón, bueno, claro vencedor o Céltica, que como digo, ten pé e medio na final polo ascenso a terceira despois deste resultado. E pechamos estas eliminatorias da preferente co Santirso 1, Atios 1. Rápidamente vemos os goles, porque non vi moito o partido, pero bueno, o partido creo que de empate no Monte de Abegondo. Iago Mejide que pon ese balón no segundo pau, e ao final acaba tocando un futbolista do Santirso, e o tanto de Santos Fonterigo en propia porta. Despois, acto seguido, os dos goles na primeira metade, o gol no segundo pau de Edu Otero para empatar o partido, para deixar tamén todo aberto para o campo do Carballo no Porriño da semana que ven. Despois dese 1-1 da ida, vemos o gol outra vez, Iago Mejide, balón segundo pau, toca aí un futbolista do Santirso e el non quería, Santos Fonterigo en propia meta. E despois Edu Otero fixo o definitivo 1-1 no Monte de Abegondo. Son as 11:05 da noite xa. E quería dicir unha cosa sobre o mercado que vou apuntar para canto queda as eliminatorias de Primeira Galicia e Segunda Galicia, un par de goles que ver, poquinho. Vou poñer unha alarma para as 11:15 para non esquecerme de dicir o que hai que dicir do mercado, que vai a ser unha bomba. Así que eu agardaría as 11:15. Non está Anxo e teño que dicirla eu, o caso que me parece tremendo. Cando, bueno, en fin, rápidamente tamén comentamos as eliminatorias de playoff de ascenso a preferente. Temos imaxes? Sí. O cadro, Sporting Celanova 0, Residencia 0, partidos de ida todos, A primeira Futgal comezou esta fin de semana, así que partidos de ida. Sporting Celanova 0, Residencia 0, Gondomar 1, Cordeiro 1, Unión 2, Alerta Navia 1, Castro 2, Polígono San Ciprián 0, o resultado máis abultado do Castro de Rei, que regresaría a preferente unha tempada despois de baixar. Olímpico 0, Carral 1 e Club do Mar de Caión 0, Victoria 0, todo para decidir na volta, nos partidos de volta da semana que ven. Isto ainda son semifinais, así que despois ainda hai outra eliminatoria que vai a quedar. Nada máis que comentar na primeira Futgal. Na segunda Futgal, a primeira Futgal, sí que temos un gol que temos que ver, un vídeo que nos mandaron ao correo os amigos do Coles, así que obviamente todos os vídeos que nos querades mandar nos reaccionamos aquí en directo, ou no día de hoxe eu reacciono aquí en directo. Eliminatoria tremenda, porque no partido de ida Mondariz 1, Coles 3, e no partido de volta minuto 70, Coles 0, Mondariz 2. Falta balón lateral, córner aberto, balón interior da área e o remate en de punto de penalti. A verdade que moi bo remate de Manu Fernández Cuiña,
que sobrepasa o porteiro do Mondariz por alto, entra no segundo pau, e con este gol clasificouse o Coles, porque como digo, estaba a eliminatoria empatada nese momento, como xira o pescozo, entra libre de marca, igual un segundo pau, para mí un golazo, é un testarazo tremendo do Coles, que creo que ten un Madialevo, saberá mellor que eu, un acordo de filialidade con el Deportivo Orense, teñen o mesmo escudo, bueno, non sei, a verdad tampouco preguntei, así que non me vou a meter en leas. Paséme coas 11:15 porque non me queda tanta cousa que dicir, a verdad. Resto de... Vou a poñer un temporizador, de feito. Pasouse moitísimo, porque non queda nada, xa che digo. Vou a poñer un temporizador 5 minutos. 3 minutos. 3 minutos. Vale. Rápidamente, entón, resultados de eliminatorias de segunda Futgal, que comenzamos polo norte ou polo sur? Polo norte. Vale, genial, maravilloso. San Sadurniño 0, Imperator 1 no partido de volta, 0-0 na ida, así que o único gol da eliminatoria que foi de Álvaro Gómez, o Imperator xogará ante o Cacheiras a final polo ascenso. A primeira Futgal, o Cacheiras eliminou o Baio despois de vencer no seu campo 1-3 no campo do Baio. E despois, resultados semellantes, San Roque 0, Sada 2 e Cire de Melide 2, Cebarca 0. O Cire xa traía vantaxe da ida de Ferrolterra, así que venceu tamén con autoridade. Esa será a outra final polo ascenso entre Sada e Cire de Melide. E que foron todas moi semellantes, porque estas dúas eliminatorias, a do Racing San Lorenzo e a do Río Torto, as dúas en penaltis. Río Torto 3, Soneira 1, despois do 2-0 da ida. E nos penaltis pasou o Río Torto no sétimo penalti, 6-5 nos penaltis, 2 erros o Soneira, 1 erro o Río Torto, que accede a final contra o Racing San Lorenzo, que logo de 2 empates a 1, na ida 1-1 e na volta 1-1, eliminou ao Brexo Lema tamén nos penaltis, creo que foi 3-2, 3-1 nos penaltis, algo así. E pasou o Racing San Lorenzo, no que xoguei eu xoguei no Racing San Lorenzo. Aí está o campo de terra da USC, aí xogaba eu, xa non é de terra, e aí xogaba eu. Así que tremendo. O Racing San Lorenzo, despois, segunda Futgal Zona Sur, o Caselas que remontou ao Sanxenxo, venceu a volta 4-1 despois do 3-2 da ida, e avanza e xogará ante un Bueu que eliminou ao Tebra despois de vencer por 1-0. Cando digas Bueu, di que o adestrador é o amigo Jesús Parcero, de JP Reactividades, que dan o premio da quiniela e que quedan dúas non. Queda unha xornada para rematar. Teño que corrixir evidentemente as desta semana que non o teño feito, pero este fin de semana remata a quiniela, así que últimas oportunidades para gañar ese premio dos amigos de JP Reactividades, do Jesús Parcero, que obviamente aquí ir co Bueu é unha obrigatoriedade de Figo a Cobola, ir e bancar a Bueu diante do Caselas, e non teño nada contra Salceda de Caselas. E despois, derbi de filiais, se é que o Coles é filial ou equipo dependente ou o que sexa. Despois de que o Coles vencer, acabámoslo de ver ao Mondariz, bueno, perdeu o partido de volta, pero venceu no global, e o Antela venceu a Monteporreiro na prórroga, cun gol, un solitario gol, 1-0, venceu na prórroga, e será outra eliminatoria polo ascenso, Coles Antela. Comezan esta fin de semana, volta a seguinte, e serán equipos de primeira Futgal. Rápidamente, 9 equipos pararon na división de honra juvenil: Celta, Depor, Valmiñor, Compos, Pontevedra, Arousa, Montañeros, todos estos permanencia. Bueno, Depor... Vale, vou, Depor campeón, e despois o resto, o Celta arriba tamén, o Compos sufriu para a permanencia, tamén sufriu o Montañeros, pero ao final permaneceron, tamén o Arousa, e Lugo que ascendeu de feito o Juvenil División de Honra, o sea, o Juvenil División Liga Galega, a División de Honra, e o Juvenil B, a Liga Galega, así que dobre ascenso para o Club Deportivo Lugo, e o Racing de Ferrol tamén ascendeu a División de Honra. E agora, o mercado. Tic-tac. Vou a comentar rapidamente o que xa máis ou menos hoxe sabese na provincia de Pontevedra. Mentres pregunto se podo dicir o nome, porque antes dixeron que non dixera o nome nin de coña da bomba cicaboleira que temos esta noite. Entón vou a preguntar. Non podo dicir o nome. Vou a preguntar por se acaso. Mentres, Iago Iglesias. Non sei, Anxo, se queres facer a intervención da túa pouca gorxa e comentar algo
sobre o tema Iago Iglesias Pontevedra, sobre que entendes ti de por que non hai oferta de renovación ou os motivos que pode ter Iago obviamente para non seguir, que bueno, polo que se estivo falando todas estas semanas é unha cousa máis do Pontevedra que de Iago. Evidentemente a xente en Pontevedra ten moito cabreo porque Iago pasouse polo podcast, por exemplo, dos compañeros de Fondo Norte, que recomendamos dende aquí se non o vistes, tamén polo podcast de Non Vale Furar. Que por certo, mañá teñen a Túñez, que ten unha historia moi boa. Túñez é aquí adestrador das escolas Santa Marta, que é do barrio do que son en Santiago. E xoga na terceira futgal. Sí. Ten unha historia curiosa, Túñez, así que mañá tamén a ver Non Vale Furar. E o de Iago, pois bueno, non sei se é unha cuestión, o sea, Iago que repite todo o tempo que é unha cuestión de proxecto, que el necesita que o Pontevedra tome en serio o proxecto, porque xa sabemos como é Iago cos equipos que colle, non? Que quere unha estabilidade, quere un proxecto a futuro, quere ver unha meta ao final do camiño. A súa meta para seguir no Pontevedra este ano era ascender a primeira federación. Borrada, pero agora xa está aí, entón eu creo que máis que outra cousa é que o Pontevedra non remata de apostar como pide Iago para seguir a vindeira tempada en Primeira Federación. Que pasa? Que un pouco de vu, non? Despois do maravilloso fútbol que praticou o Pontevedra este ano e tamén o ano pasado, malia non conseguir o ascenso, que vimos na Copa do Rei, non sei, moitas pezas que evidentemente conseguiron o seu mellor rendemento a man de Iago Iglesias, pois entendo o cabreo dos hereiros do Pontevedra, e se realmente, que non o sabemos, é unha cuestión máis de que o Pontevedra non remata de apostar por Iago cunha oferta de renovación pois a alza, non? Porque evidentemente Iago pois terá moitas ofertas este verán e non descarto que estea pronto no fútbol profesional, se, bueno, Cazurreando xa puxo, por exemplo, que non estaba lonxe da Liga Hypermotion, ou se que algunha chamadiña dende ali seguramente teña, porque é un pedazo de adestrador con futuro tremendo. E pouco máis, a min fastidiame moito que non siga Iago, evidentemente, como xereiro do Pontevedra, e pouco máis teño que comentar, sinceramente. Bueno, na SER hoxe a información que daban os compañeros de SER Pontevedra era que Iago estaba máis fora que dentro, a información, é que Samu Bayo estaba prácticamente renovado, que iso sí que é algo importante, diría eu, para ahora eso de proxecto en Pontevedra. Por certo que dixo Madia Levo no chat que houbo asamblea no Arousa, sí, que continúa Manolo Abalo de presidente. Falábase de Rubén Abal, que podería ser un dos nomes importantes a ter en conta no futuro do Arousa se non continuaba Manolo Abalo, pero despois desa asamblea, como dicía Madia Levo, pois probablemente tiñamos no Arousa mínimo un ano máis de Manolo Abalo na presidencia, e entendo que iso significa continuidade de Dani Abalo na dirección deportiva, e veremos que acontece tamén co banco e sobre todo tamén cos xogadores, non? Porque foi un pouco curioso que non o comentamos porque a semana pasada non houbo directo do comunicado da plantilla do Arousa, que sorprendeu a moita xente, como pedindo perdón á afección e dicindo que confiaban plenamente en Manolo Abalo e no seu proxecto, que entendo que tamén foi un pouco respaldo antes desa asamblea, que, bueno, estivo algo quente, ou polo menos había aí algo de hype polo que podía pasar. Finalmente, pois queda Manolo Abalo e veremos se moitos dos que estiveron este ano no Arousa tamén continúan no equipo Vilagarcián. Xa está, solta a bomba, porque está todo o mundo pendente, bueno. Sí, Joana di que vai a Santander Iago Iglesias, a ver se espabilan para o playoff. Eu creo que non van a xogar playoff porque vai gañar o Granada a semana que ven, só para meter un pouco con Cantabria, que, bueno, non sei. Tema bomba, non podo decir o nome, entón, sen poder decir o nome, hai un futbolista da terceira galega que entrou nun 11 galego que ten unha boa oferta dun equipo que está moi activo xa no mercado de fichaxes, preparando o seu proxecto para a próxima tempada. E que ese equipo tamén tivo bastante repercusión o sábado cunha igual troleada, ou non sei como definilo. Así que, como non podo decir máis, tampouco queremos leala moito, sobre todo porque senón despois Anxo igual mátame. Entón, non vou a decir máis, fiade cousas, non é moi difícil de sacar, e o luns que ven, se se confirma, falarémolo, se non se confirma, non o falaremos. Pouco máis. Por certo, se alguén sabe algo do Compos, que avise, porque vai un mes dende que descendeu, por engadir sobre a bomba, hai unha oferta en riba da mesa, o cal non quere dicir que remate ali, que eso tamén é importante. Nin é a única oferta que ten en riba da mesa ese futbolista que pasou por un 11 galego,
pero bueno, é certo que sería, digamos, para ese equipo e para os seus xadeiros gustaríalle, porque fixo un moi bo ano. E ata aí podemos ler. Antes, por exemplo, decía vilanovense Dani Rosas o Pontevedra. Oxalá, pero xa vimos o de Goitia que publicaron os compañeros de Non Vale Furar, que marcha po Alavés B. Era algo que xa coñecíamos, pero non se podía publicar aínda, estábamos pendentes, e como decía vilanovense antes, vai haber moita desbandada de sub-23 a terceira. E ata aí podemos ler. Dani Rosas o Pontevedra non o creo, sinceramente creo que Dani Rosas está para algo máis. Creo que Dani Rosa está para algo máis, sinceramente. Vendo o proxecto do Pontevedra, non me refiro a categoría, refírome a proxección filial, un filial que estea preto de fútbol profesional como é o caso do Alavés ou unha cousa así, porque xa sabemos que o filial do Alavés non está preto do fútbol profesional, No, pero o Alavés sí. Refírome a un filial que teña, por exemplo, un Burgos B, como foi Cantero co Gran Peña o ano pasado, ese tipo de fichaxes que son máis mirando a un crecemento do futbolista sub-23 que poida chegar nun futuro ao primeiro equipo, como digo, foi o caso de Mario Cantero, que firmou no Burgos B, que evidentemente non está no fútbol profesional, pero sí o Burgos e acabou debutando en segunda división, así que algo similar eu creo que é o que lle albisco a ese tipo de futbolistas tipo Dani Rosa sub-23 a terceira. Bueno, pode ser, pero non me vou a meter en a discusión porque estaríamos discutindo aquí toda a noite, non tes a cámara posta porque estás pachucho, pero un ten que pensar se querer un filial a compartir o posto con X tipo que o leva X marca de representación que despois no primeiro equipo tenga X futbolista cobrando non sei canto, ou queres ir a un Pontevedra que igual pois tes menos competencia, se chegas nun gran momento de forma podes facer unha gran pretempada, lógicamente despois tens que ter a sorte, pero bueno, veremos. O mercado de fichaxes está comezando, vai a ser espectacular. Dalle un saúdo, bueno, dau eu xa, Maxi Lebrand, que anda por aí polo chat, estaba dicindolle a Jatalim que moita sorte no playoff, tivemos hoxe a Gosete, pero evidentemente nos aquí animamos os dous. Antón puxo nos prognósticos o Estradense arriba, evidentemente tiralle un pouco máis a xente da Estrada, non sei por qué. Pero creo que favorita Serrián, Así, ti tiras a de sempre. Tamén como foi que no Cortizo tamén che dixeron, ti eres o que dixo que Lalín era favorito, non? Que dixen, por certo, esta acreditación é a máis bonita que tiven nunca. É espectacular. Tremenda. É que, é espectacular. Sí, moita xente ali saludando, encántame de verdad. Ver a tanto ficaboleiro. Para unha señora que diste, cal é o vosso target de xente que vos ve? Non sei, para unha señora que me dixo que lle encantaba Fico Cabola, eu, moitas grazas. Pero díxeme ao final do partido a xente que crucei para ir ao bar de enfrente, díxeme, ti fuches o que dixo que o Lalín ia gañar, non? Sí. E por certo, por rematar, non sei se queres comentar algo da resolución do xuiz de competición. No, antes de eso, espérate que continúo co mercado. Vale. Tema é que despois do partido tamén da Estrada, entrevistei lógicamente Iván Carril para a Radio Galega, non sei en que podcast está, pero bueno, da súa conversa e da pregunta miña que lle fago pola continuidade do proxecto, pois di textualmente que así como outros anos, incluso en descensos, tiña claro que había que continuar, que este ano que son 6 tempadas xa e que hai moitas cousas que pensar e que valorar, que leva moito tempo e que, bueno, así que lendo entre liñas, creo que Iván Carril, que igual continúa, que é moi cedo, é moi recente, pasaron 24 horas, 36 como quen di, pero eu creo que vai sair ao mercado, polo menos a valorar ofertas e se pode estar, obviamente, supoño que pendente moitos adestradores do que pase en Casa Compos, que... por certo, por engadir algo máis, bueno, non sei se remata checo de Iván Carril. No, eso, que supoño, eu creo que mínimo vai ir ao mercado, despois decidirá, pero creo que lógicamente co que fixo con Noia, pois ten algo, pode ter un proxecto algo mellor. Antes dicía vilanovense, falámoslo tamén con Jatalimo de Jorge Cuesta, etcétera. Evidentemente hai que ver que pasa con Freddy no filial, porque, bueno, eu lendo en redes sociais había xente, digamos, que cubre a actualidade do Celta que non tiña clara a continuidade de Freddy. Haberá que ver, evidentemente, eu creo que co que fixo, sobre todo ese trito final de Liga e coa de xuvenís que debutaron, pois ten merecida a renovación, pero de non renovar, bueno, os compañeros do contraataque, por exemplo, xa dixeron que Iago Iglesias gustaba a xente no Celta Fortuna, veremos que acontece, pero tamén é certo que Jorge Cuesta, que preguntaba antes Catalín se estaba renovado co Bergan, coido que non está renovado co Bergan, así que hai que ver que pasa tamén con Jorge Cuesta, que evidentemente por perfil tipo de adestrador
e porque xa o vimos nesa base do Celta tamén por vinculacións co primeiro equipo do Celta, co corpo técnico, pois podría ser un candidato que a min polo menos pégame. Xa dixen antes polo chat que non é información, pero a min pégame. Mira, Jorge Cuesta no filial do Celta. Como haxa dúas saídas en Primeira Federación, o baile de adestradores nos bancos galegos pode estar guapo, porque imos a comezar. Pablo López Vidal, Racing Club Ferrol, está moi preto, as cousas son como son, que igual logo non vai, pero xa ven o ruxe de lonxe, porque Mouriz sempre quixo a Pablo López no senso de que, bueno, pois sempre tiveron boa relación e, lóxicamente, agora sona Iago e sona Pablo López. Decidirase por lo que se decidirá, pero está moi preto. Hai que ver que pasa co Celta Fortuna. Os dous que dixeches ti, Jorge Cuesta e Iago Iglesias, gustan. Obviamente, se cae Pablo López ou se non sigue no Ourense, alguén terá que ir para o Ourense. Tema Raúl Jardiel no Carballiño, eu non creo que coa tempada... Sí que é certo que ao final de tempada desmerece moito a tempada que fixo estando no playoff. Case toda a tempada. É un tipo que ten a hora inteiro no playoff case toda a tempada, eu creo que pode ter algunha oferta, un proxecto atractivo buscando subir a segunda división. Entón, bueno, veremos. Isto sí que xa é suposicións, non é información. E claro, se comezamos así a escalera, pois a escalera pode ser longa e podemos ter un baile inolvidable, ¿no? Como vai? Algo máis? Non sei, queres comentar o do Choco Val Xuvenil ou non? Bueno, rápidamente, resolución. Pensábamos todos que ia chegar lunes da semana pasada, martes da semana pasada, houbo que agardar o venres. máis ou menos o que falamos naquela sección de contraataque con Manu Cerón, presidente do Céntez, foi o que pasou. Aliñación indebida do Céntez, multa económica 2.000 euros ao Céntez, puntos para o Choco, por lo tanto Choco permanencia, o Xuvenil de Pontareas descendido e o Val o equipo de arrastre. Tempo para recurrir para o Val e para o Xuvenil, supoño que pedindo que o Céntez se fixo 14 aliñacións indebidas, e se ti pois lle pos unha multa por facer 14 aliñacións indebidas, porque a multa é 14 partidos por 150 euros de aliñacións indebidas, 1.950 euros, ou 13 partidos. Entón, bueno, case 2.000. Entón, se ti lle pos a multa total, por que non lle sacas os puntos totais deses 13 partidos? Entón, bueno, pero creo que non, evidentemente, non ten pinta de que a Federación vai a descender ao Céntez, así que supoñemos aquí, que... Aquí a cousa, se mo permites, Antón, dentro da gorxa, se mo permite tamén, a cousa é que, por exemplo, como dicía Jorge Martínez, co que falamos moito deste tema, aquí a Federación métese para cobrar polos 13 partidos, como ti dis 150 por 13, 1950, pero non se mete nos puntos. Entón, ou entras en todas as aliñacións indebidas ou só entras na última, porque eu entendo que se hai un plazo de reclamación para a aliñación indebida e ninguén se decata de que David Vázquez Nieto non é sub-23 e non reclamas en prazo, despois non podes reclamar eses puntos, evidentemente. Pero se non entras para reclamar eses puntos, non podes multarlle 13 veces ao Céntez, ou polo menos esa é a miña opinión, vamos. É dicir, se hai un prazo de alegacións para ti demostrar que houve unha aliñación indebida, que foi o que fixo o Choco, pois ese é o prazo. Se despois pasa ese prazo, esa aliñación indebida queda no aire, xa non se pode reclamar. Se non pode reclamar os puntos, a min reclamarlle os cartos, entendo que ten que haber un castigo polo Céntez, porque evidentemente o descoñecemento da lei non implica o seu non cumplimento, valga a redundancia, pero non sei, ou entras de todo ou entras só na última aliñación indebida. Esa é a miña opinión. E tamén a de Jorge Martínez, por exemplo, co que, como digo, falamos moito, compañeiro tamén de... Bueno, de amante do fútbol galego tamén. Opino como a ti, Anxo, di Jatalín. Así que... Bueno, mentre estábamos en directo, Gabri Veiga última súa chegada ao Porto, 16 millóns de euros, informa Fabrizio Romano, informa Meco López, o xornalista que segue moito a actualidade do Club Deportivo Lugo, que Lizancos sairá do Club Deportivo Lugo, varios equipos de segunda interesados no futbolista, a parella de Alfon despídese de Vigo, xa sabemos que vai ir para o Sevilla, veña, pouco máis. Por hoxe chega. Seguiremos informando. Semana que ven, moi probablemente falaremos... Agarda, que teño unha última hora. Agarda que teño unha última hora. Teño unha última hora que me acaba de chegar. Como me gusta. Agarda. Como me gusta o mercado. Acabas de comentar o de Iván Carril no Noia, verdade? Correcto.
Podes repetir a información, así completamos o que vou contar eu? No, información non, basicamente A onte túa na entrevista sensación despois de falar con el. despois de falar con el na súa entrevista post partido, pois a miña sensación era evidentemente capítulo pechado, ciclo pechado e que sairía polo menos a buscar algo máis atractivo no mercado. Pois a min acábame de contar que hai un adestrador que chegou no mercado de inverno esta tempada a un equipo da terceira galega que acabou descendendo, que ten unha oferta do Noia para ser adestrador, oferta ou interese, non está aclarado, para ser adestrador do Noia a vindeira tempada. Pode ser un adestrador que, por exemplo, xa estivo en dúas localidades moi preto de Santiago? Pode ser. Vale. Pode ser. É que o seu apelido foi presidente do goberno e tiña algún tipo de dislexia. A ver, eu por M. Rajoy non recoñezo ninguén, pero bueno, bombazo. Claro que sí, rematamos con bombazo. Vamos a facer especiais de mercado cada puta semana. Ojalá. Nada, dende aquí, en voz en off, como gran hermano, pedirlle perdón a Gosete por non estar hoxe con el en directo, que me gustaría, paseino moi ben, rime moito. Iso primeiro. O segundo, grazas e parabéns, Antón, porque coido que vendo eu aquí realizando gustoume o directo, quedou bastante ben. E terceiro, que sinto tamén a vos, perdón a vos, o chat que estade sempre aí por non estar, pero bueno, paseino moi mal esta fin de semana na radio, foi moi duro, non respiraba polo nariz, e de verdad que foi duro porque a gorxa sécase, así que hoxe optei por realizar e deixeivos en boas mans tamén. Non sei se alguén escoitou a narración do estradense Noia, pero hai un momento que ten moitos cornes o Noia que falase da palabra cagalera e cagazo de Caparrós, que é un pouco o resumo da fin de semana de Anxo Tato e a súa enfermidade. Cagazo. Pregunta Jatalín, Iván Carril, onde lle vedes entón? Bergantiño se sai cuesta. Bueno, claro, que isto pode ser outro baile inolvidable. Claro, que ese tema do baile. Estamos a 26 de maio, ese é o problema tamén, que estamos a 26 de maio. Eu se no Bergan non continúa a Jorge Cuesta, teño outro nome e outro favorito, que non vou dicir. Eu se Iván Carril saldo Noia, cando o Compos bota Luisito, o Compos hai unha corrente que me di que vai a ir Secho e a outra corrente que me di que pode ir Iván Carril. Veremos. A ver, podes dicilo. Vouche preguntar, como se fora unha entrevista. Parece che Iván Carril o candidato ideal para que o Compos volva a competir en terceira? O candidato ideal que quería para o Compos xa tivo unha chamada do Compos e xa dixo que non. Podemos estar así toda a noite, O candidato ideal que para min tiña que ir ao Compos tivo unha chamada a semana despois de se confirmar o descenso e dixo que non. E ata aí podemos ler, non? Porque non quería ir á terceira federación. Así que, a máis. Ata aí podemos ver, obviamente non vou decir os nomes. O Compos Secho está renovado. E que vamos a ver, se non sei quen é a dirección deportiva, quen está de director deportivo do Compos, porque eu non sei quen está de director deportivo do Compos, porque vin nunha entrevista, non sei se no Correo Jatalín, xa lle tiraches da corda. Que van a votar a toda a dirección deportiva ou non vai a continuar toda a dirección deportiva. Pois se non tes director deportivo, como para ter adestrador. E así futbolistas. E así podemos seguir pois moito tempo. Sacaron os compañeros de Non Vale Fútbol que Santi de Prado está preto na Unión Deportiva Ourense. A min onte dixéronme na estrada que a Unión Deportiva Ourense fixo unha oferta por outro futbolista do Compos que eu vexo máis arriba en temas de categoría. Para min está un paso máis por riba da segunda federación. E creo que dixen en bastantes directos que era un futbolista que para min ia chegar bastante máis alto. Así que vos poñe isto a noite Fica Cabala en YouTube e sabes de que futbolista falamos. O falo. Vémonos. No vindeiro, vídeo ou directo, luns que ven, de Fica Cabala. Claro que sí. Graciñas. Vémonos. Unha aperta forte.